Asamblea Xeral da ONU declarou o 24 de xaneiro o Día Internacional da Educación polo papel que ten a educación na paz e o desenvolvemento. En 2014 Malala recibiu o Premio Nobel da Paz pola súa loita polo dereito á educación de todos os nenos e nenas. Estos son os mensaxes que Malala transmitió en distintos discursos. A miña meta é conseguir a paz e o meu obxectivo é ver a educación de todos os nenos. A educación non é oriental nin occidental. A educación é un dereito de cada ser humano. Conseguirei a miña educación ben sexa na miña casa, na escola ou en calquera outro lugar. Se se quere acabar unha guerra con outra guerra, nunca se alcanzará a paz. O diñeiro está en tanques, armas e soldados débese gastar en libros, lápis, escolas e profesores. Algúns nenos non queren unha consola, o que queren é un libro e un bolígrafo para ir ao colexio. Un país non é máis forte polo número de soldados que ten, senón polo seu índice de alfabetización. Quero poñer fin á pobreza no Paquistán. Do mañá quero que todas as nenas de Paquistán vayan á escola. Tomemos os nosos libros e os nosos lápis. Son nuestras armas máis poderosas. Un neno, un mestre, un libro e un lápis poden cambiar o mundo.